A vista e o oído son esenciais. En Óptica CEA sabémolo. Por iso contamos co retinógrafo máis moderno para detectar enfermidades no ollo, así como a medición da tensión ocular. Tamén che miramos o oído e ofrecémosche os audífonos de última xeración. Pero en FEAS vamos máis alá. Poderás beneficiarte cos novos tratamentos optocosmética, especiais para a zona ocular e ollos sensibles e hipoalérxicos, produtos naturais para a saúde e a beleza, e, como sempre, as mellores marcas en lentes. Para a saúde dos teus oídos e a túa vista, Óptica FEAS, en Chantada e Monterroso. Nese momento tamén dixo Rof que debía darse conta. Esta mañá celebrouse en Chantada a derradeira sesión plenaria da corporación no actual mandato. Tratábase dun pleno de trámite para aprobar as actas pendentes de anteriores sesións e, dada a rapidez da convocatoria, esta celebrouse no propio despacho do alcalde en funcións, Manuel Varela. Foi tamén un pleno de despedida dos concelleiros nacionalistas que non concorreron nos pasados comicios e tamén dos actuais edís do Partido Popular, que tampouco fixeron desta volta nas listas da súa formación. No encontro aproveitouse para adiantar o protocolo da vindeira sesión, que será a da constitución da nova corporación e a da toma de posesión do rexedor pros vindeiros 4 anos. Será este sábado, día 13 de xuño, o 20º día posterior á celebración das eleccións, ao igual que nos restantes concellos. Se todo responde ao previsto, será Manuel Varela quen volva a tomar o bastón de mando a partir da 1 da tarde. A mesma hora está previsto o pleno de investidura e constitución da corporación no Concello de Taboada, onde Ramiro Moure será previsiblemente votado polos edís maioritariamente para reeditar a alcaldía. Madrugarán máis en Carballedo, ali o pleno está convocado para as 11 da mañá. Julio Yebra Pimentel tomará posesión despois de que os concelleiros electos xuren ou prometan o acatamento á Constitución e procedan á elección do alcalde. Os respectivos secretarios municipais actuarán de secretarios neste cerimonial que marcará dalgún xeito o devir dos nosos municipios nos vindeiros 4 anos. No día de hoxe tamén se celebrou en Carballedo un pleno de trámite para dar aprobación ás actas da pasada sesión. En Chantada puidemos ver o adeus ou o atalogo de Ildefonso Piñeiro, Olga Otero, Xesús Mazaira, do Grupo Nacionalista, e o dos compañeiros populares María Paz Polo e Víctor López. O ata de agora voceiro do PP, Ramón Fernández Reynoso, non estivo presente no derradeiro pleno.